que podía sair un conto da pregunta claro. Que pasaría sí. Se a diadema de Alicia fose máxica? E por exemplo, ti quen é? Sandra ten aí uns lentes ben bonitos, pero Sandra non nos di o que teñen eses lentes. Son lentes que, cando ela quere, pode vernos con vista de rayos X. Este libro, se eu abro pola primeira página, ten unha data, ten o meu nome, eu ponho o nome aos meus libros, sempre. Eso non evita que te os manguen igual. Se eu prestas a un, e non te volve, pois... Vos, ao mellor, ainda tedes confianza para decir, eu volvo o libro, pero entre maiores, como me pasa a mí, pois a veces algún amigo quedas che un libro, e que llevas o libro. Este non o presto, por ser caso. O libro pon Agustín, que é o meu nome, e logo pon 8 de decembro do 69. Do 69. Mi madre. Pero non teño moitas ganas, pero farei o que me dixo miña nai.